benvidas e benvidos ao canal de YouTube de Descubrindo o Cerne. Hoxe, 8 de marzo, imos dedicar a primeira entrevista ás mulleres rurais. Para iso, temos aquí a Lucía Casal, candeira e creadora de contido daqui de Melide, Carmen Liñeira, concelleira de Igualdade do Concello, e Mari López, comerciante da vila. Benvidas. Bos días. Bos días. Bueno, Mari, como se compaxina ser nai de rapaces e ter un comercio? Bueno, sempre digo, son da época do Tetris, non? Recordo que na miña nevera sempre había uns horarios das actividades, distintas edades dos nenos tamén, pero, bueno, tiven o privilexio tamén de poder traballar pola mañán e pola tarde poder collerme unhas horas, non? Compaxinar no meu matrimonio e, bueno, poder dedicar unhas horas aos nenos e ás actividades e eso, pero é moi complexo, sobre todo na sociedade na que vivimos hoxe en día, xa non che digo nada con 3, moi complexo, o sea, multiplícate por 3. Porque que dirías que é o máis complicado de facer ese Tetris? Bueno, son edades distintas, claro, distintas edades, distintos niveis, e tamén, si restas esas horas de traballo ao teu negocio, é unha maneira tamén de multiplicarte, pero si restas esas horas, claro, non tes esas ventas, non tes eses beneficios que tes que ter para poder chegar ben a final de mes, non? E despois o de conciliar é moi complexo, moi complexo. É unha utopía por agora, non? Totalmente. Xa tendo solamente un crío, un neno, non? Imagínate 2, 3, 4 incluso, é que non me quero nin imaginar, pero xa con 3 é moi complexo, na sociedade na que vivimos hoxe en día, claro. Carmen, e agora que falábamos con Mari da conciliación do Concello, que actividades ou que programas desenvolvedes para facilitar un pouquinho máis esa conciliación das familias? Pois dende o ano 2001 puxose en funcionamento o servicio de madrugadores, onde os pais e nais dos nenos e nenas poden levar aos colexios, os 3 colexios de Melide, os seus nenos e nenas a partir das 7:30 da mañán ata o inicio da clase de cada cole. E ahora mismo están indo en torno a 70 nenos nos 3 coles e aparte deso, bueno, programas e actividades puntuais ou campamentos pois nas épocas estivais de vacacións dos nenos e das nenas. Moi ben. E Lucía, o sector primario é un sector moi masculinizado. Sí. Aí radica tamén, me imagino, a importancia de dar visibilidade a mulleres como a ti que traballades no sector, non? Sí, bueno, estamos acostumbrados de que o sector primario sempre estaba o papel do home, non? Sempre se falaba do home cando a muller tiñámola nun plano secundario, pero era quen levaba unha explotación, quen cultivaba a horta, quen cuidaba os pillos, xa quen facía todo. Ao final o home dedicábase á explotación e, bueno, había homes que traballaban un pouco por fora cos tractores, pero a muller sempre tiña que facer todo, atender as tarefas da casa. Entonces, bueno, a min gustame dar esa visibilidade nas redes e tamén destaco moito de que a muller sempre foi un pilar moi fundamental para o sector primario. Ao final, as nosas avós fixeron un traballo moi grande, criaban hasta 15 fillos e ao mellor tiñanos ali na hortiña e saliron adiante sin problema nenhum. Entonces, bueno, pois gústame moito eso, saber de onde vimos, O que pasa que as raíces. un pouco un traballo moi invisibilizado, non? Como que non se a importancia ou o valor que realmente tiñan esas mulleres. Exactamente, ti cando vas a unha explotación, bueno, a calquer bueno, punto no rural, sempre preguntas polo home. Onde está o xefe? É logo o patrón da casa? É logo o teu pai? Entonces, a veces, a muller que era quen sabía de todo, sabía de papeles, sabía de como iban as vacas, sabía que vaca había que inseminar, o sea, todo non se daba importancia. Era como, bueno, pois que veña o home, que faga todo o home, cando en verdade era a muller quen sabía todo. E nunca, ahora podemos decir que estamos nun proceso de cambio, pavón, e alégrame moito dicilo, pero a muller nunca se lle deu o papel que de verdade tiña un papel moi importante e a día de hoxe, bueno, pois estamos aquí foi gracias a todas as avós e bisavós, non? Que loitaron a duras penas que comparado con hoxe en día. Totalmente. E Lucía, é esta unha maneira a de visibilizar nas redes as mulleres no rural, de tamén animar a esas nenas que no futuro serán traballadoras a que poidan ter unha granxa ou traballar no campo? Eu sempre digo, bueno, que o mundo no rural non tes por que, o sea,
para animar esas nenas, quero dicir que non tens por que ter unha granxa, ser agricultora, porque hai moitos, o sea, podes teletraballar desde o rural e ao final estás favorecendo. Eu, pois, que vivo nunha aldea daqui, ao final veño comprar a Melide, non? Estou favorecendo ese pobo. Entonces podemos crear turismo, o sea, temos unha ventaxa moi grande. Entonces eu creo que sí que, bueno, desde redes gustame moito apoiar sobre todo as rapazas de que, inda que está moi masculinizado, aquí estamos facendo un papel moi importante e cada vez hai máis rapazas que se dedican á ganadería, á agricultura, crean empresas múltiples no rural, de turismo, de algo de eco, o sea, ao final favorecen. E que unha rapaza estea no rural significa dar vida, o sea, ao final pode crear unha familia, o tema de conciliación, non? Pode crear unha familia e dar vida a un pobo. Entonces, bueno, creo que é moi importante saber que as rapazas, pois, que teñen un futuro moi grande no rural. Os rapaces tamén, con isto non nos quere discriminar. Pero, bueno, ahora mesmo falando do tema da muller e das rapazas, que, bueno, temos un futuro moi grande no rural e que o debemos de aproveitar moi ben. Que ben, que ben. E Carmen, no Concello, cal é a vosa prioridade en canto á igualdade? Pois centrámonos fundamentalmente en 3 eixos que consideramos, e cando digo consideramos refírome pois eu como responsable da área e as técnicas do CIN, que é o Centro de Información á Muller, fundamentais, non? Son a promoción da igualdade entre homes e mulleres, a conciliación e a corresponsabilidade, e estamos tamén moi centradas no tema da prevención, do trato e da atención integral ás mulleres vítimas de violencia de xénero. Moi ben. E como é o proceso de integrar esa igualdade, non? Esa perspectiva de xénero no resto de áreas do Concello? Pois, economía, en comercio, Pois ao final de unha maneira moi natural, non? Dunha maneira natural e dunha maneira transversal, porque isto ao final non se trata da acción dunha única persona ou dunha única área, senón é que un tema importantísimo que temos que poñer todos e todas da nosa parte, entonces dun xeito natural. De feito, bueno, fai pouco presentamos o 5º plan de igualdade do Concello de Melide e un dos eixos fundamentais dese plan era a transversalidade nas políticas municipais. Ahora mismo estamos a piques aí rematando o plan interno de igualdade, entón, bueno, pois eso, dunha maneira sobre todo natural. que é importante, que se vayan dando pasos e que todo o Claro. vexamos como algo natural, non? E Mari, cambiounos a vida nos últimos anos unha barbaridade. As formas de consumir tamén cambiaron, a xente que vai á compra tamén cambiou. Como ves ti este proceso? Bueno, nos últimos anos sí que me din conta que, por exemplo, a xente busca o mellor, quizás un pouco máis de calidad ante o precio. A raíz do confinamento foi algo moi salientable en esta parte, non? Nós temos dous epígrafes dentro da mesma tenda, que sería o de electrodoméstico e a zona de descanso. Na zona de descanso, ao mellor, pois, encontrabaste, por poñer un exemplo, non? Colchóns entre 250 e 300 euros. Era unha media que estabas vendendo. Pois a raíz deste período que pasamos, pois sí que incrementouse, sobre todo as ventas en calidad, quizás porque nos demos conta do que tiñamos na casa e das horas que pasábamos o mellor nese sofá ou nese colchón ou así. Entón, sí que nos demos conta que o incremento aí, nesa parte, foi a calidad ante precio, non o que antepón a xente. E na zona de electrodoméstico, nos últimos anos, non sei a que debido, pode ser tamén que hai moita migración tamén de moitos países, estáse vendendo, pois, buscan o precio ante a calidad en partes dos electrodomésticos, por exemplo, non? Que é algo oposto totalmente na mesma tenda, pero sí que nos estamos dando conta deso. As ventas, bueno, eu teño que agradecer moitísimo o Concello de Melide, a toda a xente, a todos os veciños, a Redonda, os concellos limítrofes tamén da comarca, eso, porque as nosas ventas céntranse tamén, pois, na xente de aquí. Sí que vendemos tamén para fora, xente que ten incluso, pois, segundas vivendas alquiladas noutros sitios ou así en Lugo, Santiago, Coruña ou por aí, pois tamén se fan ventas, pero a xente sí que está consumindo no pobo, pero nos últimos anos sí que nos estamos dando conta que o comercio local, o comercio de proximidade é algo devastador, que estamos perdendo moitos negocios neste pobo. Non sei, é moi triste porque Melide eu sempre decía que
nos resistíamos a esa Esa tendencia, non? pecha un negocio, pero abren 2 ou 3, non? Pero sí que nos últimos anos sí que é algo, vamos, que é devastador, que nun ano que pechen 4 ou 5 negocios e que sigamos, eso. Non sei se pode ser tamén o tema da influencia de internet, non? Que varios negocios, pois sí que temos fecha de caducidade, como pode ser nos electrodomésticos, en informática e demais, pois temos fecha de caducidade polo tema de internet. Pero, bueno, isto vai xerando e vai dando uns cambios que é tan complexo, non sabes moi ben tampouco por onde vamos a tirar, non? Pero sí que son moitos puntos a ter en conta bueno, aí estamos. Porque como falabas ti da calidade, tamén xa non só se buscan os produtos, tamén no tempo de calidade que pasamos no cas Totalmente. familias, que a mellor hora igual preferimos, pois, deixar de vender un pouco máis ou andar un pouco máis no marxe, non? E ter ao mellor máis tempo para pasar, non? Cas nosas familias ou... Sí, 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 sí. Bueno, Lucía, ahora que ti eres toda unha cara visible nas redes, é recoñecidísima, como se leva esa responsabilidade de que a xente te recoñeza, sepa ao que te dedicas? Eu son unha persona, perdón, moi vergonzosa. Debo de admitilo. Que incluso que, bueno, recientemente conocí uns primos do meu mozo, non? E dicíame, pero se te conocemos da televisión. Eu, claro, era unha comida familiar, pero eu estaba rojísima. Eu, vale, non pasa nada. E sempre me dían, o sea, meus pais sempre me dían, Lucía, non te conocen por nada malo. Ao final non andas roubando por aí, non andas facendo nada malo. Estás visibilizando algo. Entonces, bueno, sí que é verdade que son moi vergonzosa, a veces dame vergonza e tal, pero por outro lado, tamén me gusta saber, o sea, apóyome moito de que non estou facendo nada malo, ao final estou defendendo o noso, estou visibilizando pois o rural, calquer problema, o sea, non debo de sentir vergoña por eso. Sí que se fai difícil a veces, porque despois ao estar en redes sociales a xente dache moito punto. Outro día, de feito, funcionara un restaurante e utilizaron esa cena como unha crítica para mí. De porque Lugo e non Coruña, é un plan, porque Coruña e non Lugo. O sea, ao final, ao final a xente ponche etiqueta en todo, pero bueno, non pasa nada. Ao final eu foi que dixen, se estabas ali era porque me vías. O sea, ao final non pasa nada. Entonces, pero sí que é verdade que me encontrei con moita xente boa no camiño. Debo decirlo, con xente que te apoia, xente que te ve pola calle, podes sacar unha foto. Eu ao principio se levaba moi mal, Eu ao principio eso, unha foto, Dios mío, que cara poño así, pero ao final digo, bueno, pois é unha persona que ao final me admira, o sea, creo que non é lugar a subirnos, porque non, ao final estás facendo algo bon para a sociedade, é unha persona porque hai moita xente nova que pode ser unha inspiración a que se queden con esa ganadería, sobre todo rapazas, non a que digan si ela o conseguiu, porque eu sempre digo, o que fago non é imposible, non o fago sola, pode facelo quen queira. O sea, ao final é estar ao cargo dunha explotación, o tema das redes sociales tamén, pero ao final hoxe en día temos todos unha pantalla, quen loite polos seus proxectos, o sea, ao final costa moito, porque non o vou negar, costa moito, levo 2 anos moi jodida con eso, pero non é imposible. Entonces, bueno, pois tamén me alegra ver que me ven e que me digan, oye, pois, poder falar ca xente, interactuar con ela, porque ao final son quen me están apoiando. É xente iso que me ten como unha referente. Entonces, que vexa, eu acórdome fai pouco, iba a coller unha rapaza de prácticas que a min o tema entroume moito no corazón por problemas dela, non puido vir para a miña casa, pero ela foi unha rapaza da Coruña ciudad, que me conoceu a través das redes sociales, tivo un problema familiar moi gordo, e díxome, Lucía, eu quero facer as prácticas contigo. Eu nese momento era un problema familiar bastante gordo, non sabía como collelo e dixenlle que, bueno, que sin problema podía vir para a miña casa. Entón, algo estamos facendo ben. E, de feito, hoxe en día está de prácticas noutra ganadería, está super feliz, e xa dixo, eu gracias a Lucía sentín que o meu espazo seguro eran as vacas e sentín que podía quedarme aí sendo muller, que co problema que ela tivo sendo muller era moi difícil. Entón, a min iso é o que me alegra. Que maravilla. Pero crees que ao mellor tamén hai outra xente que romantiza un pouquiño o que é a vida no rural? Quer dizer, porque non todos son tampouco luces. Non son luces. Eu sempre digo, hai que mostrar o bon
é o malo, que por desgracia no rural temos véñenos así hostias unha detrás da outra, nós papámonos todo, o sea, todo o que pode pasar comémolo, o sea, a veces reflexiono ca familia e digo, jolín, que se nos afectanos todo, o sea, tema economía, tema todo nos afecta. Entonces, si que o romantizamos moito. Eu son a primeira en que non é a primeira vez que salgo enfadada por redes, e se enfada, hai que enfadar. O sea, as cousas hainas que decir, se nos parece mal algo, ao final estamos, pois, pa eso. Non podemos decir que todo é de rosas, cando despois estámonos queixando na taberna de que isto non funciona así. Entón, as redes tamén aproveito un pouco pa eso, non? Se algo está mal, reivindicar. claro, para reivindicar un pouco. Romantízase porque ahora como que o rural desde a pandemia todo o mundo quere rural de flores, ai que bonito, o sea, todo volvemos, mas no rural hai que traballar tamén, que sempre se Hai que traballou. levantarse. Exactamente, hai que levantar cedo, bueno, ás 8, ou vexo un horario normal, hai xente que se levanta para traballar nunha oficina moitísimo antes. Entonces, romantízase, sí, é bonito, sí, pero tamén hai que traballar como en todos os sitios. Sí, sí. Pero bueno, tamén debo dicir que estar no rural é poder levantar todos os días e respirar aire, sin saber que tens que pasar 8 horas nunha oficina, hostia, eso é libertad. Maravilla. Eso é libertad, eso non hai cartos que paguen. Personalmente, cada un ten os seus Os seus gustos, os seus claro. gustos, exactamente, personalmente. Sí, sí. E notas que se van rachando estereotipos de xénero no rural? Sí. Hai 3 anos decía, pode ser. Mira. Hoxe en día digo sí. Somos moitas as rapazas que día tras día decidimos quedarnos no rural, xa non só pois, como emprendedoras, como socios ou tal, senón traballando. Eu cando estudei en Coristanco, fixeime de que éramos case todos rapazas. E a min, o sea, deu-me unha alegría, dixen, pois a verdade é que isto ten un porqué, non? Moitas iban para veterinarias, pero moitas fixeron prácticas en granxas, con cabalos, etcétera. E ao final, bueno, tamén empezas a ver un pouco o campo de visión e xente da miña xeración como sí que decide quedarse no rural. E volvemos ao mismo, rural non é só vacas. Podes emprender, eu teño unha compañera que ten unha páxina online. Ao final tamén ten vacas, pero aparte sí, o sea, que temos estas vacas, ela ten unha páxina online dándolle valor ao produto da súa terra, non? Fixo, pois, con homes, Sí. ademais con homes, fixo a súa páxina web e dixo, pois vamos vender o produto desta terra. Ao final é un produto que sale do rural, estamos enriquecendo o rural, está liderado por unha muller, e a min parece unha iniciativa moi boa. Entonces, a xente, xa non só na ganadería, sí que se queda no rural. O sea, Que ben. gústame decir, eu recibo moitas críticas, o sea, machismos, pero bueno, hoxe en día hainos que ver por outra parte ao final, porque hoxe en día ves moitas mulleres conducindo tractores, ves moitas mulleres cas vacas, e creo que iso podemos normalizar un pouco. Para eso donde vayas, hoxe en día preguntar polo xefe xa se queda moi atrás, entón, quen leva a granxa? E vai te Claro. parecer unha muller e non pasa nada, ao final pode levar moito mellor que un home ou igual de ben, sabes? E iso sí que se está normalizando, e a min orgulléceme moito, cada vez hai máis mulleres que aposten por isto. Por suposto, é unha maravilla, é o futuro, digamos. Sí, Carmen, tamén vimos nos últimos datos dunhas enquisas que saíron agora a raíz, pois eso, de que xa chega o 8 de marzo, que a mocidade está así un pouco resistente ao tema do feminismo, parece que costa un pouquiño. Como se traballa este tema do feminismo, a igualdade, a corresponsabilidade ca xente nova? Eu creo que a mellor maneira de traballala é con educación, non? Directamente e dun xeito directo e con educación. Ao final, ante crenzas erróneamente establecidas, ideas preconcebidas, para min a mellor maneira é a educación. Ti ao final si consigues crear unha creencia colectiva onde dar visibilidade a certos aspectos, onde enseñar certas situacións, onde rachar con certos estereotipos, para min é fundamental. Ademais, se conseguimos, que eu creo que é un pouco a clave, non? De crear mentes libres e, sobre todo, respetuosas, pois aí é un pouco para min a quizá cuestión, porque se creas mentes libres, persoas respetuosas que non repercuten certos estereotipos e certos patróns de conduta, para min aí é a clave, porque ademais, e sobre todo na mocidade, eses nenos e nenas de hoxe son os homes e mulleres do mañán. Entón, para min é fundamental a educación. Sí, sí, esa é a clave, está claro. E Mari, no caso de Lucía, no seu sector, está moi masculinizado, pero en cambio no teu, nas tendas, nas responsables de tendas, a maioría son das mulleres. A que crees que se debe iso? Bueno, quizás tamén por emprendemento, non? As máis emprendedoras quizás señan as mulleres,
E incluso no comercio, pois sí, no comercio de Melide case todas as tendas están lideradas por unha muller frente ao consumidor final, non? Pois quizás por eso, por ese emprendemento, esa decisión, esa sí, sí, sí. Moi ben. Mm. Lucía, por exemplo, como te imaxinas o teu sector dentro de 5 10 anos? Vou ir por 2 bloques. Vale. En canto a mulleres, creo que podemos decir que estamos crecendo. E cada vez vai haber máis mulleres que se vai normalizar xa. O sea, que vai ser normal ver unha muller nunha explotación, porque xa é case hoxe en día, entonces dentro de 10 anos, que eso vai ser o máis normal, non? Pois, en tema de como vai o noso sector, bueno, vai en pico abaixo. O sea, sí que é verdad que hai moitas mulleres que queremos emprender, hai moita xente nova, xa non só falamos de mulleres e rapazos todo, que queremos emprender, pero estamos indo Complicado. está complicado porque non sabemos o que vai pasar, cambian as normas cada 2 por 3, e nós somos a pelota de ping-pong. O sea, xa non vou falar de colores políticos, pero somos a muñeca de ping-pong, que non queren uns, mandan outros, que non queren outros, mandan a nós. E ao final estamos pagando lo mesmo os ganaderos, ou sea, que no futuro van a pagar os consumidores. Entonces, bueno, o meu sector dentro de 10 anos, non sei que imos comer en España, porque non sei que imos comer en España, eso xa non é só o meu, que senón é o de todos, pero en tema de mulleres creo que vai avanzar moito. Gustaríame decir que dentro de 10 anos, porque é o que quero, teñamos un sector moi fuerte, tanto en tema de alimentación de calidad, está claro que Galicia non dá abastecido a toda España, pero vemos moitas comunidades autónomas e Galicia temos un produto, xa non só gandeiro, vinícola, o sea, un produto moi bon. Entonces, bueno, pois que dá moita marxe a que a xente nova se quede e tal. Pero claro, temos cousas que non dependen de nós. Pero bueno, gústame saber que hai esa forza, que hai esa enerxía e que hai ganas de continuar. Moi ben. E Mari, que consello lle dás a toda esa xente que vai a querer emprender nos futuros anos? Moito ánimo, pero que tiren pa diante. Estamos nunha sociedade moi complexa. Non digo difícil, é complexísima. Que non sabemos, xusto, non sabemos, veñen novas leyes, veñen novas cousas, non sabemos por onde tirar. Pero moito ánimo e tirar para adiante. Si é algo que ti desexas e que ti che gustaría potenciar, fomentar, darlle visibilidade a calquera dos negocios, calquera dos sectores da nosa terra, que mellor, non? E creo que Melide é un dos sitios onde podemos ter un poquinho de todo, pero Galicia estamos ten de todo, quero dicir, hai moitos países, bueno, non lle vou dar a outros países tal, pero hai moitos países que si se autocomplementan en todo, tanto na alimentación, en combustibles, en todo. E Galicia creo que ten un poquinho de todo para poder resistir, para poder vivir cunha calidade inmensa e potencial total. Non temos nada que envidiar aos de fora. O que non entendo é que moitas veces os nosos produtos, como os nosos xóvenes, non, se marchan de aquí, de Galicia, de España, e estamos collendo cousas que, bueno, con unhas calidades que non hai maneira por onde tirar, e xente que moi formada aquí en Galicia, e temos que salir afora, non, a buscar un futuro, e o mesmo coa alimentación e con todo. É moi triste. Pero, bueno, que Galicia temos de todo, que Melide podemos potenciar moito máis o que temos, e moito ánimo. E se é algo que desexas ti e que ves que é posible, claro que sí, como non? Se podo estar eu nunha tenda hoxe en día, despois de 15 anos, creo que empecéi xusto cando fora esta crisis do 2008, pois no 2009 viñen outra vez para Galicia e empezamos a abrir unha tenda e dixen, bueno, si dentro de 5 anos teño a tenda aberta, vou a todo gas. E bueno, aí estamos, aí estamos. Ahora estamos peleando moi duro, despois de 15 anos coa tenda aberta, estamos peleando moi. Cando podíamos estar vivindo moi ben, non? Xa salindo dos teus gastos, salindo bueno, de todos os principios de negocios. Pois estamos peleando nunhos tempos difíciles para o comercio de Melide, pero estamos contentos e con ánimo. O sea, animo a toda a xente que pa diante, claro que sí. Se podo estar eu, como non vai poder estar xente nova que ven detrás, con esa ilusión, esas ganas, non? E que todo se pode. Eu creo que eso, que a xente nova que
bueno, incluyo-me, teño 22 anos, e temos que dar moito máis valor ao que de verdade temos, non? O tema de Total. Melide, porque eu, ainda que son gandeira, teño parte tamén no sector textil, teño un comercio local aquí en Melide, entonces eu creo que debemos tamén de saber comunicar que o comercio local ten moita vida, non? Que o comercio local tes o cara a cara, que vende moito. Ao final non compras a través dunha pantalla, estás dando de comer a moitas familias. E esas familias tamén te están dando de comer. Entón, creo que é moi importante valorar o que temos, porque moitas veces miramos para fora e decimos que eu estiven fora. E digo, que bonito, pero aí foi cando entendín a morriña e dixen eu, que sorte teño do que teño na terra. O sea, que sorte teño. Entonces, bueno, pois, nada, Valorar o que hai. ese senso de que debemos de valorar, eu sempre digo, valoremos o que hai e non miremos afora, que o de fora moitas veces non é mellor. Témolo aquí e non nos damos conta. Totalmente. Carmo, xa case para rematar, como acolle a cidadanía as actividades que realizades a prol da igualdade, como por exemplo as que estades preparando para o 8M? De un xeito diverso. É certo que hai actividades que funcionan moi ben, sobre todo, pois, ao mellor aquelas que programas para mulleres de 40, un pouco, bueno, de 40 hacia arriba de idade, funcionan moi ben, talleres de autoestima e isto, bueno, diferentes procesos e hai outras que non funcionan tan ben e é unha realidad. Hai sectores e grupos de persoas aos que costa chegar, que non hai unha implicación real e, bueno, pois é nos que te tes que centrar un pouco máis e acabar, bueno, pois plantexándote, incidindo para chegar pois, a estes sectores da poboación que non tes tan fácil acceso. Bueno, hai que ir peleando nun Sí, día a día, claro, ao entrando final, un pouquiño máis. Moi ben. E xa para rematar, é unha pregunta para Lucía, pero se queredes tamén intervir, podedes, vale? Que muller te inspira? Buf, eu podo dicir que todas. Eu non teño unha referente única, senón que todas as mulleres que teñen o seu papel neste mundo aportan algo moi positivo. De todas vas a aprender algo, entonces eu referentes podo ter moitas, teño compañeras que están emprendendo, teño a miña nai que tamén emprendeu, que aínda onte estábamos falando na casa de todo o que loitou ao final, que non eran os tempos de xendín, decía ela, non tiñamos móviles, o sea, claro, te falaba ela de que non tiñamos móviles. Entón, para min, todas as miña avoa, bueno, a que falleceu, mas a que tiña vida, todas son referentes. Por que? Porque todas as persoas, xa non só mulleres ou homes, todas as persoas nos van dar un trociño bon que teñan. Dándolo malo tamén para iso que quedar co bon. Entonces, referentes, pois todo o mundo que fai isto bonito, que decide quedarse, que decide loitar, ao final que dá vida. Entonces, esas creo que son os maiores referentes, os que estamos día a día aí loitando e que con o noso grau de area construímos unha comunidade Todo moi o que grande. suma Todo o que sume, sí. é referente. E o que reste que sexa para reflexionar. Moi ben. Vos, Carmen... Totalmente de acordo con Lucía. Sí? Sí, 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 sí. Suscribides. Todo o que nos rodea, de todo aprendes un pouco, hasta das Moi ben. malas Experiencias. circunstancias, experiencias e situacións, ¿no? Pero eso, desechar todo lo malo e quedarte con lo bueno. Eso sempre, sí. Pois nesta entrevista todo foi bon, así que dámola por rematada. Moitas gracias por vir. E nada, vémonos no seguinte.